Estas dúas pezas foron bailadas pola parella composta por Ana Casanova e Santi Puente, todos eles pertenecentes ao grupo Tequexetende. De seguido, a secretaria do Padroado dos Premios San Martiño, dona Lourdes Dono Campos, dará lectura á ata polo que se acorda outorgar os premios da presente edición nas súas diferentes categorías, que son Comarca Tabeiros Terra de Montes, Galicia Enteira e Toda unha Vida. Dona Lourdes, por favor. O Padroado dos Premios San Martiño de Normalización Lingüística, constituído ás 20:30 horas do día 29 de outubro de 2013 nos locais do Museo do Moble e a Madeira, cos componentes que de seguido se relacionan: Juan Manuel Constenla Carbón, Xosé López Vilariño, Enrique Vázquez Pernas, Iván San Martín, Carlos Andújar Mato, Olaya Barreiro Molano, Lourdes Dono Campos. Excusaron a súa presenza Manuel San Martín Ovelleiro, Alfonso Vázquez Moares e Xurxo Andrión López. Acordou por unanimidade a concesión dos premios pertencentes á 23ª edición a promoción da lingua en 3 modalidades distintas. Premio á difusión da lingua na comarca de Tabeiros Terra de Montes, outorgado a don Carlos Loureiro Rodríguez. Nado en Callove, no ano 1957. É licenciado en Filoloxía Románica pola Universidade de Santiago de Compostela. Comeza a súa labor docente aló polo ano 1981, impartindo clases de lingua e literatura galega no Colexio Estudio da Caeira en Pontevedra. En decembro do ano 1982 pasará ao Instituto de Bacharelato Sánchez Cantón e será no ano 1983 cando, tras aprobar as oposicións de lingua e literatura galega, veña destinado o IES Manuel García Barros da Estrada, onde continúe exercendo. O seu labor docente sempre irá de par do seu afán de colaborar con todo o movimento cultural que traballe a prol da nosa lingua e cultura, destacando o seu traballo como biógrafo para dar a coñecer o insigne galeguista estradense Manuel García Barros, que queirades, autor de moitísima obra literaria, pero que seguía a permanecer no case completo anonimado. Este labor comenzou no ano 1990, no que se encargou de edición da novela Aventuras de Alberto Quiñón. No 1999 encárgase de edición da obra Contiños da Terra, no 2000 Enredos, no 2001 de Dos meus recordos e finalmente no ano 2002 da obra teatral Carta da Habana, todas elas de Manuel García Barros. Tamén editou pezas teatrais de Varela Buxán, así como da obra de Antón Losadaría. A nivel de literatura publicou o Dicionario de Escritores de Tabeiros Terra de Montes e a nivel deportivo a obra Callove Club de Fútbol dos Alicerces a 2002, onde narra a historia deste clube parroquial desde os seus comenzos alá por os primeiros anos de 1940 ata 2002. É socio de honra da Sociedade de Hijos del Ayuntamiento de Astral, en Cuba, e posúe medalla de Amigo da Solaina, concedida polo Padroado da Fundación Casa Museo a Solaina de Piloño. Dende o ano 2003 é componente da editorial estradense Edicións Herrera. Premio á normalización no ámbito galego, outorgado a Asociación.gal. Asociación formada por máis de 120 colectivos de todos os sectores, incluídas as principais institucións culturales do país, as 3 universidades, máis de 20 asociacións de inmigrantes radicadas en 10 estados, colexios profesionais, empresas de novas tecnoloxías, medios de comunicación, asociacións culturais, etc. Loita dende 2006 en conseguir que se vexa a luz un dominio para a lingua e a cultura galega na internet. Como figura na súa página web, o .gal é un dominio que debe correspondernos como comunidade con fortes vencellos lingüísticos, culturais, históricos, sociais, unha especie de sufixo co que identificar en internet as páxinas escritas en galego e que, tendo en conta a nosa dispersión do mundo, non se circunscriba a un ámbito territorial concreto. Pensan de que o feito de que as web poidan identificarse como galegas contribuirán a aumentar o prestixio da sociedade galega, a súa cultura e o seu idioma,
aumentando a autoestima entre os propios falantes e o interés polo noso idioma entre a comunidade internacional. Conta co apoio de máis de 12.800 internautas que asignaron en liña a prol dun identificador para a lingua e cultura galega. A asociación non ten ánimo de lucro e reinvestirá todos os seus beneficios que xeren en dominios en promover o galego nas novas tecnoloxías. Premio á normalización durante toda unha vida, outorgado a don Benito Montero Prego. Nado en Cambados, no 1944. Fiscal da Audiencia Provincial de Pontevedra. Dende a promulgación da Constitución Española en 1978, este fiscal veu desenvolvendo a súa actividade únicamente en lingua galega. É un referente na historia da galenización judicial, un eido no que están chamados os prexuicios lingüísticos. Antes ca él, non houve outro funcionario do Ministerio Público que afrontase o reto da galicización da Administración de Xusticia. Desde o ano 1982 é membro da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia. Nos seus congresos conseguiu que se aprobasen propostas súas para facilitar a normalización das linguas catalá, vasca e galega. Moitas desas iniciativas foron decisivas para que a legislación recollese os dereitos lingüísticos do Ministerio Público. Gracias ao seu exemplo, hoxe son moitos os xuíces, fiscais e abogados que se están a sumar á galenización da actividade xudicial. Ten publicado varios ensaios sobre os alcances xurídicos dos dereitos lingüísticos e un estudo profundo editado polo Consello da Cultura Galega revisando o expediente xudicial e a sentenza condenatoria a Curros Enrique. Propiciou a publicación dos códigos penal e civil na nosa lingua por consideralos ferramentas imprescindibles para que os profesionais do dereito se avezasen no uso da lingua. Asemade, don Benito Montero é un activista social coa súa presenza en múltiples asociacións culturais que teñen como obxectivo a defensa da identidade galega e os seus preclaros sinais. E non sendo outro o obxecto da reunión, dase por finalizada cando son as 21h30 do que eu, como secretaria do UCE. Os premios que se van a entregar a continuación son unhas fermosas tallas labradas en pedra polo escultor estradense Manolo Vilaverde. Nas dúas primeiras, é dicir, as correspondentes ao Premio Comarca Tabeirós Terra de Montes de Normalización Lingüística e Galicia Enteira, destacan unhas follas que representan ao pobo da Estrada, a naturaleza autóctona de carballos e castiñeiros. Estas follas están apoiadas sobre o Monte Cábado e por debaixo deste as liñas onduladas do río Ulla, ambos os dous límites sur e norte deste concello. Pido a presenza neste escenario de don Carlos Loureiro Rodríguez, gañador na sección Comarca Tabeirós Terra de Montes. Fai entrega do premio don José López Vilariño, presidente da Asociación Cultural Obrado. Boa noite a todas e a todos. Prezado amigo Valentín, secretario xeral de Política Lingüística, Relación Municipal, e amigas, amigos do Obrado e amigas, amigos aquí presentes. Antes de nada, como de ben nacido e ser agradecido, quero darlle as miñas máis sentidas e profundas grazas á Asociación Cultural Obrado por me ter incluído na Igrexa nómina dos e das loitadores e loitadoras a prol da normalización do idioma de noso. Dicía o outro día, nun xornal, que o maravilloso sería que non houvese que crear ou outorgar premios por este labor, xa que sería o mellor síntoma para o galego. Mais, mentres isto non chegue, que agardamos xa canto antes, ainda que semella que hai interés abondo de que o Obrado siga pervivindo moitos anos,
pois, amigas e amigos do grado, a seguir distinguindo a persoas e institucións para que a normalización do noso idioma sexa prioritario, especialmente para a nosa distinción como povo e como país. A continuación, felicitar os meus compañeros, hoxe tamén galardoados con esta distinción, a don Benito Montero Prego e a asociación Punto.gal. Cando onte escoitábamos o veredicto verbo do Prestige, coido que todos e todas os galegos e galegas quedamos un tanto inquedos, preocupados, pero, por outra banda, tamén, dentro do ámbito formal, pois vimos que tamén o veredicto foi dictado, publicado en galego, no noso idioma, a pesar da presenza de moitísimos xornalistas españois e incluso estranxeiros. Detalles como este ou do amigo Benito Montero indicanos que na xustiza galega tamén hai compromiso co noso idioma. Por outro lado, que poidamos ao final das nosas páxinas web ver .gal e non .es ou .com tamén é algo moi gratificante e que nos vai mergullecer como galegos que somos. Cando alá, polo ano 1957, a Real Academia Galega nomeou membro correspondente a don Manuel García Barros, ao momento o gran autor estradense viuse coa suficiente autoridade, cando menos moral, como para lle dar algún que outro consello e crítica á propia Real Academia Galega, aos componentes. E sacou de pluma, unha pluma, como todos sabemos, insumisa e esgarabellante, escribiu un relato titulado Xa que son académico. Pois ben, unha vez que me investiron con maiores ou menores méritos na excelsa nómina dos premios San Martiño, coido que xa tamén teño, a partir de agora, certa entidade como para erguer a miña voz e desde aquí lanzar algún que outro bravo a modo de peticións, consideracións, etc. Pediría un moito máis rexo apoio á normalización do noso idioma desde todos os ámbitos, e moi especialmente desde o degrau fundamental para cada este obxectivo, desde o ámbito político. Non abonda con falar galego con un empregado en actos públicos, senón que tamén lle hai que facer un marco apropiado e no que respecta, por suposto, a miña profesión. Ese marco non é para min o desa careta de decreto de plurilingüismo como o que temos nestes índices. Todos, e o primeiro, estamos a favor do plurilingüismo, pero a nivel individual, xa que fortalece, enriquece a persoa que o ostenta. Pero todo o mundo sabe que un plurilingüismo social soamente favorece ao conflito. Non existe, nin existirá xamais, un plurilingüismo social sen conflito, mas me cando o idioma propio dese espazo está nunha realidade inferior, como é o caso do galego. Sempre fui un belixerante con este decreto e a partir de agora ainda o serei máis, xa que, parafraseando a García Barros, xa que son dobrado. Moitas outras cousas poderíamos seguir falando, e é abraiante ás veces ver cousas como na internet, páxinas web de institucións, organismos galegos, nos que sempre entras directamente en castelán, mais como grandes plurilingüistas decoran estas páxinas por arriba con diferentes bandeiras que simbolizan os diferentes idiomas, incluído o galego, faltaría máis. A miña pregunta sempre será: por que non se entra directamente en galego e arriba lle poñemos todas as bandeiras posíveis? Supoño que para solicitaren axuda se empregan o galego. Coido que por isto ninguén me tachará de antiplurilingüismo. Amigas e amigos, lembro cando este que lles está a falar alá polos anos 60 ia á misa e á catequese por imperativo familiar. E o cura da miña parroquia un domingo impartía a misa de cedo en galego e o domingo seguinte a misa de tarde, pero cada domingo unha era en galego e outra era en castelán. E despois, na catequese, tamén nos ensinou a cantar o himno galego, porque ali foi onde souben por primeira vez que Galiza tiña himno propio. E que o galego, que eu falei sempre, tamén era válido para algo máis que para me comunicar. Grazas a don Xesús López Rodríguez, e a estes detalles souben que tiña algo de meu,
Por moito que me dixesen que era un dialecto do castelán, que falar galego era ser un paleto de aldea. Eis un deses detalles que nos poden deixar marcado de por vida, máxime cando daquela non dispuñemos dun marco legal. Amigas e amigos, aínda son moitos os degraus que temos que percorrer, pero para que o galego acabe o posto que lle corresponde, pero teñan presente que ese status soamente somos nós quen de llo fornecer. Non agardemos nada de fora, como ocorrera cos ilustrados alá polo século XVIII. Desde logo que poderíamos, por desgraza, seguir a facer peticións, suxerencias, reivindicacións, reflexións, mas deixaremos isto para outros momentos. Somente ir rematando e facelo cunhas cantas frases de persoeiros universais que deixaron frases tan interesantes como: toda lingua é un templo no que está encerrada a alma do que fala. Jonas. A lingua é a casa da verdade do ser. Hegel. Ou a lingua é, en certo modo, a manifestación externa do espírito dos povos. Von Humboldt. Mais a nosa lingua, o galego, tal e como deixou escrito a gran Rosalía de Castro, elles, suave e mimoso, que queren facer bárbaro os que non saben que aventaxa as demais linguas en dosura e armonía. Por iso mesmo, eu lle sei que cando Aroa me chama avó, é algo moito máis profundo que se dixera abuelo, ou grand-père, ou grandfather, por moi orgulloso que me sinta do seu plurilingüismo. Finalmente, quixas dedicar esta distinción, por suposto, á miña familia, o meu marco legítimo onde sempre desenvolvín o meu traballo, as miñas loitas para que o noso idioma. O galego foi aquele idioma que me transmitiron meus pais. O galego é o idioma que compartimos a miña dona e os meus fillos. E o galego será o idioma que eu quixer transmitir á xeración de Aroa. Moitas, muchísimas grazas ao Grado e a todas e todos vostedes por nos acompañar neste acto tan íntimo, mas tan galego. Pasamos á entrega do segundo galardón correspondente á sección Galicianteira. Por tanto, pido a presenza de don Manuel González, representante da Asociación Punto Gal. Fai entrega do galardón don José López Campos, alcalde do Concello da Estrada. Boas tardes, noites. Señor alcalde, señor secretario xeral de Política Lingüística, señor fiscal xeral de Galicia, autoridades, compañeiros premiados, amigas e amigos. O primeiro que quero facer é agradecer á agrupación Brado, aos membros do xurado e a quen nos propuxo que pensasen en Punto Gal para o premio Galicia Enteira dentro dos premios San Martiño, que desde hai anos veñen sendo unha referencia importante dentro do mundo cultural galego. Por fin, queridos amigos, o soño converteuse en realidade. Un soño polo que comezaba a traballar a Asociación Punto Gal o ano 2006, co apoio decidido naquel momento do goberno presidido por don Emilio Pérez Coudiño e posteriormente do presidido por don Alberto Núñez Feijóo. Desde o primeiro momento esforzámonos en que Punto Gal fose unha iniciativa integradora na que tivesen cabida todas, absolutamente todas as ideoloxías e todas as sensibilidades. O apoio das diversas forzas políticas fomos quen de concitar ao redor dun obxectivo claro, preciso e ilusionante a xentes tan dispares como as grandes institucións culturais encabezadas pola Real Academia Galega, onde ten a sede oficial a Asociación Punto Gal, as 3 universidades de Galicia, o mundo editorial galego, as asociacións e colexios profesionais do ámbito da informática e das telecomunicacións, o mundo do xornalismo e medios de comunicación, o
o mundo do dereito, o eixo atlántico, o mundo da empresa, o conglomerado de asociacionismo cultural de Galicia en xeral, en total, máis de 120 entidades que procuramos que fosen as máis representativas dos diversos sectores. Todos xuntos, coa única meta de conseguirmos un dominio, un carné de identidade que nos identifique en todo o mundo e que nos permita a promoción da nosa lingua, da nosa cultura e dos valores de Galicia en Internet. Un dominio puntual que os galegos da Coruña, os galegos de Lugo, os galegos de Ourense, os galegos de Pontevedra, pero tamén os cidadáns das zonas extremeiras da nosa comunidade que teñen como lingua natural o galego e dunha maneira moi especial para os galegos de emigración, para os galegos da diáspora, e por iso lle concedemos tanta importancia á participación dos centros de galegos, das casas de Galicia, dos centros de estudos galegos das universidades do mundo ou das agrupacións de empresarios galegos en distintos países do mundo. Traballamos e fixémolo con teimosía diante da ICANN para explicarlles as razóns polas que considerábamos que nos corresponde un dominio deste tipo. Fixémoslles saber que a galeguidade está constituída por unha comunidade con forte presenza en moitos países do mundo e os galegos da diáspora teñen dereito a utilizar unha marca que os identifique como pertencentes á súa comunidade. Residan en México, residan na Argentina, no Brasil, en Alemania ou en Inglaterra. Fixémoslle saber que posuímos unha lingua propia na que se expresa unha parte moi importante da poboación de Galicia e que goza do estatus de lingua oficial neste territorio. Fixémonos coñecedores de que a lingua galega foi vehículo de expresión dunha cultura milenaria que contou cunha das literaturas máis importantes da Idade Media e foi utilizada por trovadores non só do territorio de Galicia, senón tamén de diversos espazos da Península Ibérica e mesmo máis aló dos Pirineos. Cultura milenaria que se manifesta tamén na etnografía, nas institucións xurídicas propias, nunha maneira particular de ver o mundo. Cultura milenaria que, como todas as culturas, se transforma e que quere seguir sendo dinámica e creativa desde a propia identidade. Fixémosles saber que o galego ten unha considerable presenza na rede, pero que necesita de visibilidade e esta visibilidade só lla pode ofrecer o posuir un dominio lingüístico propio. Despois dun traballo arduo e dunha longa espera, por veces poden creerme que mesmo desesperante, chegou por fin o momento en que a ICANN abriu a convocatoria para a solicitude de novos dominios. Desde aquela estábamos expectantes, preocupados polo resultado, pero estábamos ao mesmo tempo serenos e moi esperanzados porque a nosa candidatura era sólida. Non había ningún grupo minimamente relevante que se opuxese a ela. Non era unha candidatura conflictiva e, sobre todo, contaba cuns informes técnicos solventes. Tanto o estudo sobre a necesidade do dominio como da súa viabilidade económica e, sobre todo, do seu funcionamento técnico son dun rigor e dunha seriedade incontestables. O día 14 do mes de xuño, por fin a ICANN deu luz verde para que a lingua e a cultura galegas poidan ter un dominio propio en Internet. E este venres pasado, hai 4 ou 5 días, eu mesmo asinei con este organismo o contrato de delegación do dominio. Polo tanto, a concesión do dominio neste momento é xa unha realidade. Cada vez que calquera usuario en calquera lugar do mundo abra un enderezo .gal, estará recibindo a información de que existe unha lingua galega, de que existe unha cultura galega, de que existe un país que se chama Galicia. Pero tamén vai ser beneficioso para nós desde moitos outros puntos de vista. Ímonos sentir máis respectados e normalizados. O recoñecemento da nosa identidade na rede
repercutirá favorablemente, como dixo a secretaria do xurado, no aumento da nosa autoestima como galegos. Un dominio que nos identifique debe ser un factor poderoso de cohesión social que incremente a conciencia de pertenza a unha comunidade con independencia do espazo xeográfico no que nos atopemos. Os nosos emigrantes, os nosos empresarios no mundo poderán exhibir en internet a súa identidade como galegos. O .gal servirá para que os internautas atopen máis rápido e eficazmente información relacionada co galego e coa cultura galega. Os grandes buscadores de internet poderán ordenar e clasificar os contidos en galego dun xeito moito máis eficaz. Será económicamente beneficioso. Unha parte importante da recadación polo uso de cada dominio .gal quedará en Galicia en vez de emigrar ao exterior. E non só isto, todos os beneficios que xere a xestión deste dominio serán dedicados ao fomento da presenza do galego na rede e nas novas tecnoloxías. O contar con este dominio permitirános participar na toma de decisións importantes para a gobernanza de internet e mesmo incidir no deseño do futuro da rede. Estamos convencidos de que a consecución deste dominio vai ser un acicate para incrementar sustancialmente a presenza do galego na rede, tanto no que se refire á creación de contidos como á localización e elaboración de software e aplicacións na nosa lingua. Dentro de moi poucos meses, todos nós poderemos presentarnos en internet ante todo o mundo como galegos. E isto é un logro de todos, absolutamente de todos, que demostra que cando somos quen de xuntar esforzos, de aglutinar sinerxías ao redor dun proxecto ilusionante, en fin, de actuar tamén con transparencia e con respeto para todos, os obxectivos acábanse alcanzando, porque todos xuntos podemos, claro que podemos. Dicía, o día que fixemos a presentación de .gal na Noite Galega das Telecomunicacións na Illa da Toxa, que tiñamos a obriga de loitar sen desmayo por conseguir un dominio que nos dé a visibilidade en internet, porque é unha débeda que temos con todos os que souberon manter o tesouro máis prezado que nos identifica como povo, a nosa lingua. Dicía que llo debemos a Rosalía, a Murguía, a Castelao, a Curros, a Celso Emilio, a Otero Pedrallo e a cantos pelexaron pola dignificación da nosa lingua, pero que lle lo debemos sobre todo a Pepa da Fartota, a Manuel dos Outeiros, ao señor Andrés do Cabrexo, ao Galochas, a María dos Reinos, que neste caso é miña nai, e a tantos e tantos outros falantes anónimos que souberon conservar, a pesar das dificultades, este legado ao longo de tantos séculos. Pero hoxe quero engadir máis. Xuntar esforzos para manter a nosa lingua e a nosa identidade é unha obriga, é un compromiso que temos cos nosos fillos e cos fillos dos nosos fillos, para que nunca máis teñan que ver o mundo de xeonllos, desde abaixo, para que non teñan que suplicar, para que poidan dialogar desde a propia cultura de pé, á altura dos ollos, en igualdade. Beizón a todos cantos fixeron posible que hoxe nos poidamos sentir un pouco máis recoñecidos e un pouco máis felices pola consecución deste dominio. E grazas de novo á Asociación Obrado e ao Concello da Estrada por nos consideraren merecedores desta distinción que non é para nós, senón para todo o povo galego. Moitas grazas, de verdade. Pasamos a sección Toda unha vida. Na escultura acreditativa deste galardón vemos unha corredoira fonda sobre a que están esculpidos uns cravos que representan as pegadas que imos deixando ao longo da nosa vida, como as que deixou o seguinte homenaxeado na súa vasta e fructífera carreira profesional, que o fixeron acreedor desta distinción. Así que pido que se achegue a este escenario don Benito Montero Prego. Fai entrega do galardón don Carlos Varela García, Fiscal Superior de Galicia.
autoridades, gracias pola vosa presencia, compañeiros, amigos, moitísimas gracias por acompañarme hoxe nun día ou unha noite que eu pensaba que era normaliña, pero que vexo que me enche de emoción. Sinto o sacrificio que tiveches que facer para chegarvos á estrada. Mellor dito, chegar á estrada nunca é un sacrificio, sempre é unha alegría. Gracias e felicitacións á Asociación Cultural Obrado, convocante destes premios, e que tanto está facendo pola cultura galega e pola nosa fala. Gracias tamén ao xurado pola elección dos premiados. Este ano, como todos os anos, creo que acertou, pero acertou nos dos primeiros premios. No terceiro xa falaremos. No que se refire ao premio Toda unha Vida que se me concedeu a min, moitas gracias pola vosa generosidade. Pero permitideme que o considere eu, desde un punto de vista subjetivo, un premio excesivo para o que fixe nesta vida, que foi normalísimo, todo normalísimo. É certo, o que se dixo aquí, que probablemente, ou sin probablemente, fun o primeiro fiscal da historia da Fiscalía en España que utilizou o galego. E que utilizou o galego de forma escrita desde fai xa moitos anos. Estaba en un eso cando Pepe me empurrou para que o fixera. Tuve que falar co xefe naquel momento, que me puxo pegas e problemas, que me dicía: Benito, el gallego está bien para hablar con la aldea, como hago yo, eso está muy bien, pero para expresarte en tus informes y en tus calificaciones, dixen eu, pois mire, hai unha Constitución que me permite, e polo tanto vou a facer. Ele contestoume: supongo que lo harás nos dos idiomas. E claro, como aquilo xa veía que era un pouco de ataque ao idioma que eu levaba no corazón e a cultura que eu levaba no corazón xa desde xove, dixen que desde este momento farei absolutamente na miña profesión todo en galego. Desto fai xa 30 e tantos anos. E efectivamente todos os meus informes, escritos de sección, todos os meus escritos, desde aquel momento foron todos en galego. E aí están. É certo tamén que nas escolas de práctica xurídica, onde din charlas, clases, seminarios, tanto na Escola de Práctica Xurídica de Pontevedra, como na de Vigo, como na de Santiago, efectivamente era mirado como un bicho extraño, raro, que un fiscal dira todas as clases, absolutamente todas en galego. Pero así o fixe. Despois houve máis profesores que din en galego, e moitos alumnos de aqueles que non creían que un fiscal pudera dar as clases de Dereito Penal e Dereito Procesal en galego, hoxe están facendo moitas cousas en galego. Creo que abrín corazóns e abrín ollos a nosa lingua. Pero isto é mérito suficiente, me preguntaba eu estes días, para levar un premio como este que concede o grado de Ayuntamiento da Estrada, o Premio San Martín. Dábame a impresión que non, porque eu actuei así, de unha forma absolutamente natural. Eu empecé moi xoven a leer, e tiña un tío na Argentina que me traía, cando viña a Cambados, certos libros que aquí, na época ignominiosa da ditadura, estaban totalmente prohibidos. As obras completas de Cabanillas, sempre en Galicia de Castelao, e algúns outros. Traía unha maleta moi escondido e dicíame: sobrinho, para que veas o que se está haciendo na Argentina e lo que hacemos por el gallego. Efectivamente, naqueles 12 anos, 13 anos, empecé con esas lecturas que me foron abrindo o corazón, que probablemente xa estaba preparado a nosa cultura. A nosa cultura é fundamentalmente a nosa fala.
Por iso, considero como unha cousa natural que fixen despois na miña profesión de utilizar a miña lingua. Nada máis que eso. Pero bueno, benvido sea o premio. O premio toda unha vida non deixa de ter un aire, un sabor nostálgico. Toda unha vida, eu sei que non se dá o premio a toda unha vida biolóxica. Sei que se dá o premio a toda unha vida profesional e por utilización de galego, efectivamente, na miña profesión. Efectivamente, na xustiza, en Galicia, fai xa 43 anos, agromou unha folla verde con toda a forza cando eu empecé a ser fiscal. Vai desto 43 anos. O ano, esa folla vai a secar, porque me chega a xubilación, e levará o vento como tantas outras follas, e fará un remuíño de follas como vemos estes días polas rúas, polos campos, todas esas follas que o vento norte está movendo un lado para outro. Pero bueno, ao caer esas follas secas, veñen outras follas verdes, decentes, limpas, lustradas, que farán a labor que eu estou facendo, e seguro que o farán mellor. O que quero, o que desexo, o que me gustaría, que moitas desas follas seguiran utilizando o galego na administración de xustiza. Cando falo do cariño, do respeto que teño á miña lingua, a lingua galega, fago porque desde fai moito tempo penso que a lingua non foi un produto de determinadas personas, de determinados artistas, de determinadas individualidades, senón que despois da dominación romana, todo un pobo na Galicia que fora romana, falando a xente en relacións interpersoais, familiares, en centos de millóns de relacións destes, ou miles de millóns, foron creando a maior obra de arte que se fixo en Galicia, que é unha lingua. Unha lingua feita por todo un pobo, en súas relacións íntimas. Tuveron que poñerlle palabras aos emocións, a todo o que sentían, ao medo, á resignación, a todo o que lle rodeaba. E foron quen, ese pobo, relacionándose uns cos outros, de crear un idioma, de crear, para min, a maior obra de arte que existe, que é unha lingua, porque nace do pobo. Temos ao maestro Mateo, que aí na Catedral de Santiago, temos esas esculturas fabulosas e todo o que fixo, ese pórtico de gloria fenomenal. Temos máis humilde a Cerviño, cos seus cruceiros e moitos cruces, e algún tan sublime como o de Io, pero foi feito por unhas grandes artistas. Pero a lingua galega foi creada por todo un pobo. E todo un pobo que se quiso distinguir dos outros povos, porque estaba nunha Hispania e podía haber un idioma común, pero o pobo galego, o que habitaba nesta terra dos mil ríos, quiso diferenciarse e creou o seu propio idioma e as súas propias palabras e a súa forma de ser no mundo. E gracias a iso, hoxe somos un pobo diferenciado tanto en España, na Europa, como no mundo. Gracias ao idioma e únicamente ao idioma, porque ese pobo foi capaz de crear todas as palabras que conhecemos en galego, algunhas tan preciosas como soños, soidades, esquecemento, eixada, en fin, todo que as palabras que todos coñecemos. Ese pobo foi quen no século XIII, na Idade Media, ter unha lingua onde se expresaban, como dixo Manolo González, onde se expresou Alfonso X o Sabio, buscou a lingua que mellor expresara a Virxe, feitos de Virxe, os milagros da Virxe, e tuvo que
lingua que de verdad podía expresar os grandes sentimentos do ser humano naquel momento. E aí temos os trovadores non solamente de Galicia, sino do resto de España, que tiñan como lingua para os seus cancioneiros a lingua galega. E según Manolo González, que desto sabe moitísimo máis que eu, incluso de máis alá dos Pirineos. Cousas tan bonitas como aquela que ten un lirismo insuperable. Seríame eu na ermida de San Simón e cercaron as ondas que grandes son. Eu atendendo ao meu amigo, eu atendendo ao meu amigo. Toda esta xente que foi capaz de conservar este idioma, como tamén dicía Manolo, que foi capaz, non foron unha élite, foi o povo, os labradores, os mariñeiros, toda esa cantidad inxente de persoas que durante séculos e séculos, despois de deixarse de escribir o idioma, sendo perseguido o idioma, foron capaces de guardar hasta chegar a hoxe. De isto que leía agora dos trovadores, hasta hoxe van 800 anos. Pois durante 800 anos non foi ninguna élite que conservou o idioma. Foron os mariñeiros, a xente labradora, a xente do povo, o que nos legou hoxe este inmenso tesoro, esta inmensa obra de arte que é a lingua, en este caso, a lingua galega. Eles todos me dicían este de todos os premios do mundo. Este premio, que agradezo unha vez máis, é un premio que quero compartir con os meus compañeiros magistrados, xuíces, fiscais, funcionarios de xustiza, abogados, procuradores, porque hoxe xa somos moitos os que utilizamos a lingua galega na administración de xustiza. E ademais con moitísimo orgullo, levantando a cabeza, mirando de frente. Non somos menos, somos probablemente tampouco quer dizer que seamos mellores, non hai que querer iso, pero temos a valentía de facelo cando nadie facía. E hoxe eses son moitos, e quero que este premio participe a Irmandade Xurídica Galega, esos magistrados, xuíces, fiscais, abogados, toda esa xente que se dedica á profesión e que ano tras ano ven moitísima máis xente a conformar esta Irmandade Xurídica Galega que creamos fai 5 ou 6 anos, 20 persoas. Pensamos que nunca máis habería máis que esta xente para utilizar o galego na administración de xusticia e que hoxe pasa dos 100 e cada ano queren sumarse moitísima máis xente da nosa profesión que promete ou xura que vai utilizar o galego na administración de xustiza a diario e continuamente. Con eles quero compartir este premio porque eles o merecen. O meu agradecemento a Xosé González, verdadeiro apóstolo da nosa lingua, máximo dinamizador, que é incansable sin desánimo traballa arrego polo galego, se use en todos os ámbitos da nosa sociedade. Aí está xa a Irmandade Médica Galega, formada por médicos, por a profesión médica, que tamén promete facer a súa profesión, utilizar o galego continuamente. Aí están esas adegas que gracias a él máis de 200, penso que son 250 adegas galegas que etiquetan os seus viños en galego como signo distintivo e que curiosamente o están vendendo moi ben. No estricto ámbito da administración de xustiza, rapidamente xa, eu quero dirixirme aos cidadáns para que non teñan ningún reparo en falar en galego ante os tribunais de xustiza ou ante os funcionarios, que exixan e que nunca se deixen coaccionar por ningún funcionario reaccionario, porque o cidadán é o que ten o dereito a usar o idioma que prefira e o funcionario o deber de entendelo e atendelo nese noso idioma cooficial. Quero dirixirme aos meus compañeiros funcionarios da xustiza para que, por unha parte, cumpran coa súa obriga xurídica de entender e atender a calquer cidadán que opte por uso da nosa lingua, e para que, se entran na súa acción persoal,
utilicen o galego para intentar devolverlle o prestixio que tivo históricamente defendendo o maior ben cultural con que conta a nosa nación. Quería dirixirme aos nosos gobernantes. Aquí tiña moitísimo que dicir, pero polo tempo que me dieron para falar, creo que xa me estou excedendo, únicamente direi que quero dirixirme aos nosos gobernantes para que cumpran coa súa obriga ética, legal, constitucional, de promover o uso do noso idioma, porque desgraciadamente moitas veces parece que se empeñan en conculcar esta obriga, como dicía, é ética, é legal, é constitucional. O galego é un idioma oficial e pede igualdade con calquer outro idioma. Non é unha concesión graciosa que nos concede o Estado, senón un dereito natural recoñecido así en todos os tratados internacionais, como a Declaración Universal de Dereitos Humanos do 48, o Pacto Internacional de Dereitos Civis e Políticos do 66, o Convenio Europeo para a Protección de Dereitos Humanos e Liberdades Fundamentais do ano 1950, da Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos de Barcelona de 1966, é reconocido na nosa Constitución no artigo 3. Por lo tanto, é unha opción absolutamente legítima e legal, por si alguén, ainda a estas alturas, tiña alguna dúbida. Remato xa. E gustame rematar cunha poesía, porque na poesía é onde se ve a grandiosidade do noso idioma, esa cantidad de matices que ten, esa sonoridade especial que todo o mundo lle recoñece ao galego desde fai, como dicía, máis de 800 anos. E quero terminar con unha poesía de Ramón Cabanillas, que desde o aló onde este tamén estará orgulloso hoxe de que a outro candadés lle den o premio San Martiño no día de hoxe. Dí así: é noite pechada e chove miudiño, nas rousas de pedra da rúa escura e deserta estoupan as pingas que deitan as tellas. Outra vez, do ferollo da porta, o vento xaraia o dor dunha queixa. Lonxana, voz rouca dun canto palleiro que ouvea. No medio da rúa, como folla de aceiro, sanguenta unha raia de luz roxa, ardente, que sai da taberna. Moitas gracias. De seguido, don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, dirixirá unhas palabras. Moi boa noite, señora Alcalde da Estrada, señor Fiscal Superior de Galicia, presidentes de entidades, premiados, presidente da Asociación Cultural Obrado, e membros desta asociación, membros da corporación, veciños e veciñas que nos acompañades hoxe na noite da Festa da Lingua na Estrada. Un concello que ten tanta actividade cultural que sempre destacou por ser proactivo a favor do galego de dar moitos anos, ten pagada xunto coa Asociación Cultural Obrado, que é quen enxergou hai 23 anos, que se vin moi pronto, pero son moitos premiados, moitas sesións, moitas deliberacións de xurados, pode ter a fachenda de ensinar un premio como este, un premio moi con uns alicerces moi fortes na nosa cultura. O San Martiño, esta é unha época do ano moi importante na cultura tradicional galega, e que, por outro lado, destaca algo tan patrimonial, como xa se dixo aquí, como se terán repetido moitísimas veces, como é a lingua. A lingua é o principal factor que nos define como galegos e que nos dá a nosa razón de ser como povos. E, polo tanto, ten que ser sempre unha vantaxe e nunca un problema. Ten que ser un medio para comunicarnos e nunca para afrontarnos. Ten que ser un lugar de encontro e non un lugar de chegada. E iso nos ven dicindo cada un dos premiados que pasou hoxe xa por este estrado. O primeiro deles, Carlos Loureiro, non vou descubrir nada novo, simplemente dicir que é unha persoa que moito levamos no corazón, porque foi o noso mestre. Carlos, ademais de ser mestre de moitísimas xeracións estradenses, foi sempre un dinamizador cultural, un home preocupado pola cultura e polas linguas galegas, e o verdadeiro atesourador da mensaxe de Manuel García Barros.
o seu biógrafo, a persoa que preparou a edición das máis modernas das súas obras, Os Contiños da Terra e as Aventuras de Alberto Quiñoi, é quen preparou e segue traballando día a día por ese seu paisano nunha parroquia que ele coñeceu, e que foi daqueles homens que dedicou toda a súa vida tamén á defensa da lingua en tempos aciagos, que non era nada fácil facelo, e que nos deixou escrito e dito que dedicara, como digo, toda a súa vida, toda a súa obra a unha lingua e unha cultura a que lle desexaba días de prosperidade e aventura. Así é como di a súa banda testamentaria, un fermosísimo texto literario. Podría dicir moitas máis de cousas de Carlos Loureiro, pero a premura do tempo fai que tamén teña que facer referencia a outras máis vertentes da súa vida e da súa obra. É os mestres que nunca se esquecen os seus alumnos, que sigue aconsellando, que sigue dicindo, que sigue traballando, rodeado, ademais, dunha familia que, como ele fixo referencia aquí, pois sempre o arroupou e sempre son unha referencia nesta nosa vida, neste noso concello, para a defensa e para o uso do galego dunha forma coherente, dunha forma sensata. De Puntogal, que é o premio a Galicia inteira, dicirlles que Puntogal leva recibido moitos premios, eu así o fixen dicir a Manolo cando felicitei pola concesión do premio. Puntogal é un fito histórico, é moito máis que unha asociación, é moito máis que unha actividade concreta, porque miren, o galego chegou, a pesar de que é unha lingua moi antiga, chegou tarde a moitas citas históricas para todas as linguas. O galego chegou tarde á imprenta, por exemplo, con respecto ao castelán, ao francés ou ao alemán ou ao inglés. O galego chegou tarde á radio, porque non estaba normalizado naquele momento, outras linguas foron emitidas antes que a ela. O galego chegou tarde á televisión. Cando o galego chega á televisión pública galega e as primeiras emisións da televisión española en galego se poñen en marcha, levaba xa décadas a televisión funcionando. Pero o galego chegou en igualdade temporal, en igualdade cronolóxica, igual que estas grandes linguas, a unha gran cita. Esa gran cita foi internet. As novas tecnologías, as tecnologías da comunicación e o coñecemento son recentes e o galego incorporouse a elas polo menos no mesmo momento, non sei se con iguais medios ou con igual cantidad de falantes, pero xe os indicadores dinos que a lingua número 20 en utilización en internet, de 6.000 linguas, máis ou menos, que a UNESCO ten censadas en todo o mundo. Isto é un logro moi importante para un país de 2.700.000 habitantes. É un paso que nos dá Puntogal é colocarnos, despois de 7 anos arduos de traballo, porque isto non se conseguiu dun día para outro, esta asociación leva 7 anos tratando e negociando con un organismo internacional tan complexo como a ICANN, e poñendo todo ese traballo. É certo que con un apoio institucional e económico por atrás, pero poñendo a iniciativa e o seu traballo da súa parte para conseguir que o galego teña unha presenza no mundo e que acceda a ese desexado dominio nunhas condicións de igualdade con outras moitas linguas do mundo, non só oficiais, como pode ser o éuscaro, que tamén accede agora cando nós, senón como pode ser o irlandés ou como pode ser outras linguas. Iso é o que nos fai revivir moitas veces, é o que nos fai falar nun futuro tamén venturoso, como señala do Manuel García Barros. E de Benito Montero, que lles podo contar, Benito Montero, aparte de ser o que xa se dixo aquí que era o primeiro fiscal en utilizar o galego, é unha persoa exemplar na súa trayectoria. O ronsel da súa trayectoria profesional e a súa lealdade á lingua son totalmente indiscutibles. É moi fácil facer festa á lingua un día, 2 días, 3 días, pero cando falamos de 40 anos na profesión, iso son outras cousas. Cando falamos dos momentos en que lle tocou empezar, iso é outra cousa. Evidentemente, dixo aquí Carlos Loureiro, onte, cando estábamos seguindo a transmisión da sentenza do Prestige, que se pode estar de acordo ou non, que ten moitísimos matices legais, os que nos dedicamos ao mundo da lingua estábamos felices, porque quizás fose a sentenza con máis proxección mediática, seguro que foi, na historia de Galicia. Era unha sentenza da que estaban pendentes multinacionais estranxeiras, televisións de todo o mundo, axencias de comunicación de todos os lugares. É unha das primeiras cousas que aclara o magistrado xefe da sala que a facía pública e que a vai facer en galego por
porque é unha sentenza que afecta ao territorio de Galicia e que Galicia ten un idioma propio. Iso é algo insólito na nosa tradición jurídica. Pero para chegar a este punto, houve homes e mulleres como Benito que o tiveron moitísimo máis difícil. O que hoxe nos pode parecer un atisbo de normalidade foi, en principio, unha fazaña heroica. E hoxe acompañan aquí membros da Xudicatura, membros da Fiscalía, funcionarios da Xustiza, temos entre nós tamén a Carlos Varela, temos a José Barreiro, xefe da sección segunda do DF.R, nomes, non quero esquecerme de ninguén, nomes propios con nomes e apelidos que son auténticos arietes, auténticos nomes con letras mayúsculas xa na historia da nosa lingua no ámbito da xustiza, que non é un ámbito fácil para normalizar nin a nosa lingua, nin outra calquera polas peculiaridades que esta lingua ten en canto que é a lingua de especialidade. Todo iso é o que festexamos hoxe na Estrada. E a Estrada ten o seu lugar e o seu nome, os premios San Martiño, para seguir dicindo que non sei se vai ser necesario dar premios a normalización lingüística durante máis ou menos tempo, como apuntaba ao principio o meu mestre Carlos Loureiro. O que si sei é que vai ser preciso sempre colocar a nosa lingua en posición de futuro, igual que, como dixo o meu tamén mestre Manolo González. Sempre teremos unha causa pola que loitar, sempre teremos un camiño que andar, que non vai ser un camiño de rosas, pero sí é un camiño cada vez máis posible, e sempre teremos entidades que nos apoien e que moitas delas xa tiveron presencia neste teatro. Aquí xa se fixou referencia a Irmandade Sanitaria, por exemplo, a Irmandade Jurídica, moi importante, que hoxe ten unha secretaria, unha flamante abogada estradense, que é Mónica Arca. E que todo iso é moi necesario, e as institucións que a mí me toca representar, temos que estar sempre detrás desas iniciativas para que o soño de Manuel García Barros se faga realidade, eses desexos de prosperidade e aventura para a lingua galega. E iso serían as palabras que me gustaría rematar esta pequena intervención, felicitando, como empecé, a Asociación Cultural Obrado e o Concello da Estrada por seguir traballando neste sentido e que estes premios teñan cada día máis luz, que teñan cada día máis esplendor e que nos sigan congregando a todos e a todas aquí un ano máis, ano tras ano, porque a nosa unión tamén é importante para a lingua galega, é o reforzo máis grande que pode ter a súa base o povo, que foi quen a conservou, e destacando algúns destes membros, que é o que facemos na Estrada, festexando San Martiño ano a ano. Moitas grazas e moi boa. E para pechar o acto intervén don José López Campos, alcalde do excelentísimo Concello da Estrada. Boa noite a todos e a todas. Decía eu antes de subir que menuda papeleta me deixan aquí agora para intervir en último lugar, despois destas magníficas intervencións que tivemos a honra de presenciar nesta noite. Eu quero comezar, como non pode ser de outra maneira, agradecendo a presencia aquí unha vez máis na súa terra ao secretario xeral de Política Lingüística, ao amigo Valentín García, que sempre nos dá e nos ilumina que a súa presencia e que as súas palabras todos os actos asociativos ou culturais que se realizan no noso Concello. Quero saudar tamén aos membros da Corporación Municipal e ao compañeiro Concelleiro de Cultura Juan Constela, membro tamén da Asociación do Obrado, e así como os outros membros e o seu presidente da Asociación Cultural Obrado. Quero saudar, como non, as persoas que hoxe foron premiadas e recoñecidas en este acto íntimo, como decía o mestre Carlos Loureiro, pero emotivo, donde o propio Carlos Loureiro, a Asociación Puntogal ou don Benito Montero tuveron a posibilidade de escoitar esas fermosas palabras que eu, por algún momento, percibín con algo de morriña. E percibín con algo de morriña porque estamos no tempo da morriña, estamos no tempo do outono, estamos no tempo das follas secas, como decía don Benito, e no tempo dos cores apagados. Estamos no tempo donde para a xente da Estrada, os estradenses, o San Martiño é a entrada nunha época chamada a decir moitas cousas para nós, chamada a entrega destes premios de normalización lingüística, pero tamén o outono na Estrada sona a García Barros, a
pasado mañán teremos a oportunidade de facer un fermoso acto na Cidade de Cultura de Santiago de recoñecemento aos 25 premiados desos 25 anos do Premio de Novela García Barros. Falar de Outono na Estrada tamén é falar de Avelina Valladares e de Marcial Valladares. Falar de Outono na Estrada tamén é falar de cocido, de gastronomía. Falar de castañas asadas, non? E falar deses magostos que nos fan tan populares. En definitiva, eu creo que falar do Outono na Estrada é falar da nosa lingua e falar do que a todos nos une e do que a todos, desde logo, nos trae hoxe aquí un día desos 365 días que temos que defender a nosa fala. Por eso, digo que para nós, para min, a corporación que eu presido, é unha auténtica satisfacción estar aquí nesos días sinalados no calendario, nesa entrada do outono que nos di tantas cousas, e estar aquí presente na entrega dos premios San Martiño. Esta festa e nestas datas que celebramos esos inicios dos rigores invernais e, ademais, empezamos a falar da matanza do porco, o viño novo, os magostos, en definitiva, a festa da nosa cultura, do noso idioma. Un idioma, unha lingua, marcado dentro dun amplio labor de creación e difusión cultural no que creo que caracteriza o noso Concello da Estrada. Un idioma é unha lingua que precisamos conxugar en clave de modernidade, situándoa no cerne da actualidade institucional e da vida pública. Por iso, é de agradecer que entidades culturais como a Asociación Obrado, organizadora destes premios San Martiño, leven preto dun cuarto de século solicitando a labor de todos aqueles agentes sociais que sen medo, con audacia, con inteligencia, propician o seu exemplo vital e profesional que o idioma propio, o noso idioma, ocupe o lugar que merece na nosa sociedade. Por todo iso, quero que a miña primeira felicitación sexa para estes custodios da lingua e tamén, dentro destes custodios, neste acto de defensa da nosa lingua, salientar a presencia e a figura de don Carlos Loureiro. Non vou ser eu quen faga unha semblanza da súa obra e da súa trayectoria, porque creo que hoxe xa se fixo aquí. Mestre meu tamén, tuve a fortuna de ser alumno de Carlos Loureiro, é unha persoa que ven manifestando de sempre a súa complicidade, tanto no seu eido docente como no ámbito da edición, da autoría de obras, unha aposta firme pola lingua galega, pola difusión na súa vida, na súa obra e de todos os escritores estradenses. Por riba de todos, como comentamos aquí, a figura de don Manuel García Barros, do que é cualificado biógrafo e do que, ademais, sabe que estamos traballando nunha pequena obra que recoñecerá a figura deste egrexio escritor estradense. Tamén o proceso de normalización lingüística pasa por introducir o uso de galego en todos os sectores. Por eso, neste senso, o padroado destes premios tuvo acerto de recoñecer os esforzos da Asociación Puntogal por conseguir para a lingua e cultura galega un dominio propio en internet a través dele unha maior visibilidade e presencia do pobo galego na rede e no mundo. Unha iniciativa xurdida, como se dixo aquí, sin ánimo de lucro e que conta co apoio de miles de internautas. E se esa importante labor no terreo docente e literario de don Carlos Loureiro, é importante tamén a labor no eido das comunicacións, no eido da sociedade da información de Puntogal, no terreo das novas tecnoloxías, non menos importancia tempo suposto a labor de don Benito Montero Prego no eido da xudicatura, fiscal da Audiencia Provincial, como xa se dixo aquí, membro da Asociación de Funcionarios por Normalización Lingüística, don Benito referente en todo canto ten que ver coa legalización xudicial, temática sobre que ten publicados numerosos ensaios ao longo da súa vida, nos que sempre subxace unha actitude de permanente respeto, de permanente amor á lingua e á cultura galega. Gracias, no nome do pobo da Estrada, a todos os premiados polo voso exemplo galeguizador e gracias tamén a todos cantos axudades a preservar a lingua dentro do voso eido coloquial e familiar. Gracias, como non, á Secretaría Xeral de Política Lingüística e a súa rede de dinamización lingüística polo moito e bo traballo que están a facer en prol do noso idioma. Gracias á Asociación Cultural Obrado, á agrupación musical Tequexetelle, que hoxe nos acompañou aquí, e a todos os que fixestes posible a realización deste fermoso e emotivo acto. Gracias por demostrarnos a todos os días que a lingua, como decía o galeguista Ramón Piñeiro, é algo máis que un simple sinal cifrado que homes e mulleres empregamos para comunicarnos. É
o distintivo de identidade máis elemental dun pobo e dunha cultura con vocación universal. Un tesouro que, en fin, todos nos debemos de empeñar todos os días da nosa vida en preservar. Moitas gracias e nada vos. Os músicos e a parella de baile do grupo Tequesetedre, que esta vez interpretarán Paso Dobre de San Roque e Muñeira Primeira de Laura. Se me permiten un inciso, quixera recordarles que o vindeiro sábado, ás 12 da mañá, celebrarás un acto na Cidade da Cultura de Santiago co gallo do 25 aniversario do Premio de Novela Manuel García Barros, que foi e é unha aposta decidida do Concello da Estrada a prol da nosa lingua, polo que convidámolos para que nos acompañen nunha data tan especial para a literatura galega. E non quero rematar sin transmitirlle o agradecemento da Asociación Cultural Obrado pola súa presenza neste acto que resultou tan emotivo e que foi a gran protagonista a lingua galega
a través das persoas e institucións que van deixando testemunha do seu compromiso como unha lingua que utilizan como vehículo de comunicación, como maneira de vida, nas máis diversas facetas. A todos, moitas grazas e boa noite.